Con este izado de bandeira, o Concello de Poio inaugura oficialmente a tempada de verán. A praia da Cabeceira volveu a facerse un ano máis con este distintivo, un selo de calidade que leva lucindo dende hai xa unha década. A calidade da auga, o servizo de socorrismo, os aseos e o estacionamento son algúns dos servizos que o fixeron posible. O tema da bandeira azul para nós é importante desde o punto de vista da imaxe, pero tamén de poder conseguir servizos adecuados para que os ciudadanos que nos visitan e os que vivimos aquí, que vamos á praia, que vayamos á praia nunhas condicións sanitarias, higiene e tamén de accesibilidade ao mellor posible. Ese é o objetivo que nos marcamos. Un dos requirimentos máis importantes que ten que ter un areal para que lle concedan a bandeira azul é a calidade das augas, un requisito co que cumpren 13 das 15 praias deste municipio. Sempre foi unha aspiración conseguir que as praias, primeiro, teñan unha calidade de agua excelente, que eu creo que é realmente importante, que a xente, máis alá da bandeira azul, que a xente teña se poida bañar nunha agua con calidade, neste caso con calidade excelente. Segundo, que teña servicios, é dicir, limpieza, recollida de lixo, eses parámetros os cumplimos, e tamén que a posibilidade de que sean accesibles. Este ano o Concello de Poio solamente conseguiu esta bandeira azul na praia da Cabeceira. Sen embargo, o obxectivo do Goberno municipal é acadar 3 máis o ano que ven, recuperando a da praia de Siorto, en Rasó, e conseguindo 2 máis en Covelo. Estamos cumplindo prácticamente un dos parámetros importantes é a calidade de agua, eso levamos xa varios anos cumplindo, en 13 praias das 15 que están dentro do programa. Se están facendo obras de accesibilidade para cumplir o outro parámetro e o que nos falta é que o Concello poidamos nos contratamos 6 socorristas este ano e non creo que poidamos chegar a 12, que sería a meta para poder conseguir 2 bandeiras máis, pero eso sería o noso objetivo. Ante as medidas que están a adoptar outros municipios para previr a propagación do coronavirus nas praias, o alcalde de Poio asegurou que o seu concello non tomará medidas específicas nos areais, pero apelou á responsabilidade individual.